As novas tecnoloxías protagonizan a oferta formativa no CIF Coroso, que ve como ano a ano cae a presenza de alumnos en ciclos máis manuais. A formación profesional é unha alternativa pola que cada vez apostan máis persoas para seguir formándose. No Barbanza, un dos centros de referencia neste ámbito é o CIF Coroso, que ano a ano adáptase á demanda laboral para configurar a súa oferta educativa. Vamos un poquinho ca demanda que hai do sector non productivo, da zona, da contorna. Entón, bueno, todos os ciclos que temos teñen moi boa inserción laboral, o que nos gustaría que houbera máis afluencia de alumnado, non? Entón, bueno, vemos que nos últimos anos o alumnado se vai decantando pois por ciclos e formacións máis digitais, non? Novas tecnoloxías, moito informática, tal, pero realmente falta xente nos ciclos que hai que traballar cas mans moitas veces, non? Personal cualificado no que necesitas destreza, como son os ciclos de instalacións de produción de calor, instalacións de climatización e frío. Algo que exemplificou nun dos ciclos novos que se imparte no centro. De obra civil, obras de interior, vale? Entón, bueno, detectamos que aí sí que non hai a afluencia que necesita o sector productivo, non? Pero, bueno, nós seguimos ofertando esos ciclos porque pensamos que temos que ir por esa vía, non? Apunta que os rapaces máis mozos buscan máis ciclos digitais. Entón apostan máis, aínda que se vai incorporando a digitalización aos ciclos tamén, porque hoxe en día moitos dos gremios e moitos dos oficios xa teñen moitas tecnoloxía nova, hoxe en día, por exemplo, nun coche xa non é a mecánica de antes, non? Nun coche hai que saber diagnosticar con un ordenador o que ten o coche, hai moita electrónica. Por exemplo, en automoción temos todo cheo, en electricidade tamén hai moita afluencia, pero, por exemplo, que falábamos antes de fontanería, de albaliñería, aí sí que hai déficit de alumnado, non? E o sector necesita ahora mesmo, non? Xa que hai falta de traballadores, ademais da formación que se imparte no curso escolar habitual, o CIF Coroso conta cos chamados cursos AFD. Accións formativas para o desemprego, non? Entón, bueno, é un pouquiño máis para xente de exclusión social ou xente que está no paro, é como unha formación que se lle dá para despois, si queren tamén sacar un título, reincorporalos aos ciclos, non? Aos ciclos oficiales de que oferta a Consellería. E son tamén, é unha pequena titulación, un certificado de profesionalidade que che habilitan xa para traballar, vale? E son, ahora mismo, todavía non temos asignados, pero temos varios cursos pedidos, ainda non nos asignaron, vale? Ese é un convenio que firma a Consellería de Traballo coa Consellería de Educación para impartirlos nos centros educativos, como é o noso, non? A media de idade mantense igual que nos últimos anos. Pois temos alumnado que é minoritario que se ven a actualizar, non? O sea, alumnado que está traballando, alumnado que necesita actualizarse no seu traballo e acude aquí aos ciclos a estudiar, non? E incluso temos alumnado que ven da universidade, pois que non acadou un posto de traballo que el pensaba e ven estudiar un ciclo formativo de grado superior, como é o caso do ciclo superior de calidade e procesos na industria alimentaria, porque é un ciclo moi aplicado, non? E, bueno, obteñen un mellor emprego vía ciclo formativo, non? A Xunta instaura un programa con 10 indicadores para medir a calidade do sistema sanitario e o cumprimento da Estrategia Galega de Saúde 2030. O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño e a directora xeral de Planificación e Reforma Sanitaria Sofía López Linares deron hoxe máis detalles sobre a Estrategia Galega de Saúde 2030. A Consellería de Sanidade estableceu 10 indicadores para medir o grao de cumprimento dos obxectivos marcados neste plan plurianual que fixa as prioridades e metas da sanidade pública galega. Para avanzar con rigor, asegurarnos de que cumprimos con estes obxectivos, é imprescindible o que é contar con ferramentas para evaluar, monitorizar e medir desta maneira con precisión os nosos obxectivos e seu grado de cumprimento. Desta maneira, vimos a establecer unha serie de indicadores que aseguren o grado de cumprimento da Estrategia Galega de Saúde e a calidade do noso sistema sanitario. Para iso hemos definido uns indicadores, insisto, 2 por cada un dos obxectivos que... A Estrategia Galega de Saúde centrase en 5 obxectivos estratégicos: a mellora do benestar e satisfacción da cidadanía, garantir unha accesibilidade, eficiencia e calidade dos servizos sanitarios, impulsar un modelo de atención integral baseado na prevención e na proactividade, velar polo cuidado e motivación dos profesionais e, ademais, construir un sistema de innovación virtuoso no sector saúde.
En cuanto ao segundo obxectivo estratégico, os indicadores sería o tempo de espera para a primeira consulta en atención especializada, a fonte é o INCLAS, a fonte clave os indicadores clave a nivel nacional, en donde con respecto ao sistema sanitario nacional, o sistema público galego sitúase entre as 5 comunidades autónomas con menor lista de espera. Establécese como obxectivo manter a sanidade galega sempre nestas 5 primeiras comunidades con menor lista de espera. Outro dos indicadores nos que afondou foi o de reingresos. Este indicador, que tamén é do INCLAS, con os datos recollidos do INCLAS, este indicador mide a proporción de casos nos que, tras unha alta médica de un ingreso hospitalario, o paciente reingresa en menos de 30 días posteriores á alta. En este caso, o estándar que queremos alcanzar en 2027 menor de 9% e en 2030 menor de 8,5%. Os restantes indicadores son a participación no programa de vacinación da gripe, a cobertura de invitación do Programa Galego de Detención Precoz de Cancro de Cérvix, as ausencias por incapacidade temporal por problemas relacionadas coa fatiga física e emocional, a percepción do apoio organizativo para a cohesión, formación e motivación do equipo, o investimento en programas de compra pública de innovación e os fondos captados para proxectos de I+D en convocatorias europeas.